será, que será? Bueno, pois sabedes, hoxe voume de turismo. Estou no Porto da Coruña e vámonos rumbo a Capetón cos diplomáticos de Monte Alto. Maruxa, imos ao baile, Maruxa do meu querer, veremos bailar a lúa na beira, beira, beira do mar. Veremos bailar a lúa na beira, beira, beirinha do mar. Aunque nacín en Burela, nunca fun nun boniteiro, nin todos en Portosí e van a andar a bocareu. Nin todos en Portosí e van a andar a bocareu. Maruxa, imos ao baile, Maruxa, imos alá, veremos bailar a lúa na beira, beira, beira do mar. Veremos bailar a lúa na beira, beira, beira do mar. A donde ides atracar agora? A que puntos vos dirixides? Agora imos directamente a Capetón, outro extremo do planeta. O que pasa é que zarpamos 20, desde deles 20, zarpamos 40. O que pasa deses 20 xa están mareados, outros 20 caen pola popa e quedamos 3 ou 4. Estou aquí agarrado a este home para zafar e salvar a vida. Miña nai, morrín traballando. Avante toda máquina! Vámonos de marea! Aquí foi a verdadeira presentación deste disco. Despois aquí temos atrás a Coruña, que din que... Capetón, Capetón! Captain, please! Bueno, vamos a ver, temos aquí atrás a Coruña e din... Capetón, Capetón! Vivir na Coruña, que bonito é. Andar de parranda E dormir de pé, e dormir de pé. Vivir na Coruña, que bonito é. Pero tamén hai outra que vivir na Coruña, que fodido é. Andar de parranda e dormir de pé. Porque o corpo as fai, o corpo as paja. Efectivamente. Alento, bandeiras, corxas en guerra, fútbol total nos campos de terra. Alento, bandeiras, corxas en guerra, fútbol total nos campos de terra. Non sería ideal ir con este barco a gran sol a facerles un pouco de rock and roll a esa xente que está traballando ali para que disfrute un pouco de bravura, como ti dis. Ideal sería, pero non hai peito, non temos peito. Unha cousa é facer repichocas do gran sol, outra cousa é traballar lá, que é unha cousa moi seria e moi poderosa. Pero, en fin, os terrícolas tamén temos dereito a falar destas cousas, e xa que non podemos ir, polo menos gravarlles cintas, para que escoiten. E que é o que máis te gusta desta profesión dos mariñeiros? A mí o que máis me gusta é o peixe. E o que menos o traballo deles, que é bastante complicado. Bastante duro, bastante duro. Bueno, aí vos vai un mensaje célebre de Xurxo para toda esa xente que nos está vendo. Cuando el río suena é que non estamos xordos. Bueno, pois xa chegamos, eu creo que chegamos ao noso destino. Mirade, Capetón aí ao fondo. Chegamos ao final do trayecto. Bueno, hasta logo.